O proxecto que presentou Cuntis, que ademais tivo unha moi boa puntuación, é a reordenación das rúas Olimpo Arca e Xoán Xesús González, cun orzamento moi relevante, cerca de 579.000 euros. A Deputación de Pontevedra vai a aportar case 497.000 e o Concello de Cuntes máis de 81.000. Vai ser un cambio moi importante para esas rúas e non só vai a ser o único no casco urbano, porque, como ben sabes, está en licitación as obras de mellora da estrada Cuntis-Cequil na Rúa da Palma, a EP8401, que vai a supoñer unha inversión tamén de 600 e algo mil euros, con outros casi 600 que vai a supoñer esta inversión, sería 1.200.000 euros por parte da Diputación de Pontevedra este ano no Concello de Cuntis. É algo importante, non? Que temos que decir e que temos que resaltar, que vai a mellorar considerar a vida das veciñas e os veciños de Cuntis. Queda moitísimo por facer, hai que dicirlo aos nosos veciños, queda moitísimo por facer e moitas demandas que atender. Pero bueno, se temos a axuda da Diputación e de outros organismos, como digo, pois será máis fácil sacar adiante todos os proxectos. Os concellos de menos de 20.000 habitantes teñen serias dificultades porque teñen escasez de recursos. Reclamo a Unión Europea, ao Goberno do Estado, moi particularmente a Xunta de Galicia, que adique moitos máis recursos directos aos concellos de forma incondicionada para que poidan de verdad facer as transformacións que queren facer. Os concellos teñen moi boas ideas, coñecen como ninguén as necesidades dos povos, son moi eficientes e eficaces como ninguna e non devolven recursos.